Pois porque no encontro irmandiño acordan que debo encabezar eu a lista e eu son disciplinado. E por outra banda, pois porque non me parecería moi correcto dado a iniciativa que tomei personalmente de volver á area do debate interno do BNG e incluso de encabezar como voz do encontro irmandiño o que se chamou Zapatazo despois das eleccións. Pois non me parecería moi correcto que agora na fase final dixese non, xa non sigo e non asumo esa responsabilidade, pero evidentemente fago para tamén dar resposta ás expectativas creadas respecto dentro do espacio das listas abertas e incluso noutros ámbitos do BNG respecto da recuperación da pluralidade non consignacional. E o obxectivo consignacional non é a portavocía. A portavocía é outra cuestión. Pois, entre outras cousas, o que nos vimos reclamando, non? Que non é difícil sintetizar, e o que agora reclaman moitas outras correntes, incluso o que agora din algunhas dos sectores que estiveron coa responsabilidade da dirección no período anterior. En síntese, o que é indispensable é recuperar o deseño originario do BNG, simplemente axustado a que a Galiza de hoxe non é a Galiza de hai 25 anos, pero sí que o deseño sigue valendo, por lo tanto, unha frente plural, unha frente asamblearia, onde a militancia do BNG é tamén o corpo electoral que elixe a súa Cámara de Representantes, que é o Consello Nacional, e que este sexa o órgano legislativo entre asambleas, o máximo órgano de participación, representación e decisión. Segundo, que se restablezan as reglas de xogo e os mecanismos de control dende a militancia da bases sobre e a respecto dos órganos de dirección e dos seus membros, que son indispensables, que son as reglas que permitiron pois o funcionamento aceptable e incluso durante determinadas fases un funcionamento máis que aceptable, un bo funcionamento do deseño do BNG, toda a fase de ascenso do BNG dende a segunda mitad dos 80 até o remate do século XX. E todo isto para qué? Pois para recuperarmos a operatividade do BNG a prol do proxecto político estratégico do bloque, por tanto, o proxecto político estratégico da nación galega e do povo galego, que non é outro que o proxecto de autodeterminación, o proceso de autodeterminación, e, por tanto, o proxecto soberanista. E tamén a outra componente fundamental, o eixo fundamental dese mesmo proxecto de emancipación, que é o proxecto de emancipación social, por lo tanto, a liña política centrada no eixo da esquerda, no ideario da esquerda e nos plantexamentos e posicións políticas da esquerda como posición que responde aos intereses da maioría social, para empezar das clases populares, pero non só, porque a maioría social, nun país como o noso, e en casi todos os países, é unha maioría que as alternativas que lle valen son as da esquerda, non dogmáticas, pero do que é o espectro da esquerda, non lle poden valer as alternativas enfocadas do poder social e económico nestas sociedades globalizadas. E, finalmente, tamén o combate frente ao recrudecemento do proceso de colonización ou recolonización que se está dando a Galicia. A conversión do aparato de poder autónomo nalgo equivalente aos aparatos de poder de estados que foron colonias, que se descolonizaron e que acabaron sendo aparatos de poder, grupos políticos e institucións políticas que vehiculizan o neocolonialismo. Bueno, pois en Galiza está pasando algo parecido. E iso é moi importante no plano económico, moi importante no plano cultural, é fundamental no plano do idioma, etc. etc. E esas son as cuestións básicas que, se se recuperan, permitirán ao BNG, en canto ás recuperación de todo o que son o diseño e os mecanismos que garanten o funcionamento de diseño da estrutura interna, pois permite recuperar o potencial, a unidade na pluralidade,
a igualdade na diversidade, e, por lo tanto, a articulación interna que permita, efectivamente, vehiculizar ese potencial. E logo, o outro proxecto político, todas estas reformas a prol de funcionar para ese proxecto político estratégico, dentro do cal entra na dimensión que lle corresponde, no plano que lle corresponde, pois a opción a gobernar na Xunta, pero sabendo que é simplemente nun marco que non é o noso, bueno, pois eso que lle permitirá entón pois recuperar a credibilidade coa sociedade e servir para aquilo para o que se diseñou, en vez de convertirse nunha especie de cascarón oco ou nunha especie de aparato máis ou menos artrítico, como son os aparatos dos partidos convencionais que sistemáticamente os cidadáns denuncian, sobre todo que os denuncian os sectores máis activos da cidadanía, que os partidos non valen, por que o din? Padecen artrosis. Bueno, pois eso.